si me levanto y miro al cielo. Se paraliza a cara, ¿no? O algo así. Sé que se paraliza, no pueden hablar, ¿no? Ni poco más. Donde está ya dando algo fijo. Quedarse en visión, que non eres capaz de falar ben. Prestar atención a la mitad de la cara si está adormecida, algo así, creo. Empezar como a temblar, non reaccionar, como que estás como oído. Falta de respiración, dolor no peito. Consecuencias, sí, sé que pueden dejar de hablar, pueden tener que aprender a hacer todo otra vez. Aí xa me collestes, non teño ni idea. No sé, la verdad no tengo ni idea. Con problemas neurológicos, porque si no se atiende con tiempo igual puede derivar en algo. Quedar con problemas da fala ou incluso mudo, que podes recuperar ou non. O puede no pasar nada, entre comillas. Eso que tú me das, no creo lo tenga. Claro, que é moi importante que presten atención, porque que estamos falando da segunda causa de morte no mundo, non? Claro, ti pensa ademais que en Galicia, hoxe, tal día como hoxe, 20 galegos van sufrir un ictus. E mañá outros 20, pasado outros 20. Por eso é tan importante previlos e, sobre todo, identificalos. Pero cando se produce un ictus, Héctor? Pois mira, realmente un ictus o que é, que falase moito, pero ás veces non se entende moi ben, o que é que nunha dos nosos vasos sanguíneos do cerebro ou ben rompe ou ben se tupe. É dicir, hai un coágulo aí que fai un coágulo, polo que sexa un vasiño que se tupe e non circula o sangue. Ou ben, ese vaso sanguíneo rompe tamén. Por eso hai dous tipos de ictus. O hemorráxico, cando temos unha hemorraxia porque rompe un vaso sanguíneo, ou o isquémico, que son a maioría, porque se forma aí un tapón nun dos vasos. Pero como se forma ese tapón? Pois mira, temos por aquí a maqueta esta, o trombódromo, para explicalo. Por qué? Porque realmente poden ser, por exemplo, pois por un exceso de colesterol ou de triglicéridos, por un trombo que se formou noutra parte do corpo que vai viaxando polo noso sistema cardiovascular e de repente chega ao cerebro aí unha arteriña moi fina e túpea. Ou, por exemplo, pois porque se vai... A ver, pero como funciona? Claro, pois mira, este temos, por trombo? exemplo, imagínate, nesto que vemos aquí, e vemos aí no medio que está como tupido, non? Foise pegando aí colesterol aos lados do noso vaso sanguíneo. Entón, voulle dar a volta, e cando vemos que o sangue vai baixando, nesta de aquí, que está perfectamente normal, a sangue discurre sin ningún problema, pero nesta outra, que vemos aquí, que hai un trombo aí no medio, hai un paso aí tupido no medio, vemos que lle costa moito baixar, está aí que lle costa baixar. Cando isto se pecha de todo, xa non baixa. Entón, ao non baixar, toda esta parte de aquí de baixo non está recibindo o sangue que queda aí tupida, entón, prodúcese o ictus. Buf, que é impactante velo aí tan claramente, Héctor. Estamos lo vendo aquí tamén. Cales son os factores de risco para sufrir un? Pois mira, os factores de risco, primeiro, idade avanzada. Si é certo que co paso dos anos, os nosos vasos sanguíneos vanse deteriorando, vanse gastando. Como unha mangueira que temos na casa e que vaise deteriorando, vai rompendo, pois exactamente igual. Pero cantos máis papeletas temos, cantos máis factores de risco, máis posibilidades de ser un deses galegos, dos 20 galegos, que hoxe van sufrir un ictus. O segundo, hipertensión arterial. Se temos a tensión arterial alta, os nosos vasos sanguíneos están recibindo moita forza. Durante tantos anos, tanta forza, acaban rompendo. Entón, por eso, a hipertensión arterial é tamén un factor de risco. Logo, ter o colesterol e os triglicéridos altos. Por qué? Polo que acabamos de ver, vanse depositando nos nosos vasos sanguíneos, vanos tupindo e deixa de pasar ese sangue. Ter diabetes tamén, outro factor de risco, sobre todo, se está mal controlada esa diabetes. Ter arritmias cardíacas, sobre todo, a fibrilación auricular. Por qué? Porque temos máis propensión a que se formen trombos. E logo, por suposto, consumir tabaco, alcohol, drogas e o sedentarismo. O non moverse, o non facer actividade física, todo eso vai nos dando papeletas para ese sorteo do ictus que toca 20 premios cada día. O ictus, claro, é moi importante, Héctor, o momento no que constatamos que esa persoa pode estar sufrindo un ictus. Cales son os sinais que dá? Claro, eso é imprescindible identificalo, porque antes de 2 horas temos que chegar ao hospital para evitar esas secuelas que poden quedar. Canto antes cheguemos, moito mellor. Claro, como podemos recoñecelo? Pois mira, imos falarse das 3 Fs, así que moi atentos na casa, porque hoxe vades saber de identificar un ictus cando corra. A primeira F, a fala. É dicir, a persoa de repente, de súpeto, non consigue decir palabras sinxelas. Palabras que sempre dixo sin ningún problema, pois non atopa a palabra, cústalle pronunciala, vai haber aí unha alteración na fala que aparece de súpeto. A segunda F, a faciana. Que vai pasar? Pois que realmente pedimoslle que enseñe todos os dentes, que sorría e non vai ser capaz. Unha parte da cara cae a outra, non consigue facer isto, ensinar
todos os dentes. E a terceira F, a forza. Vai faltar tamén a forza. Pedímoslle unha cousa moi sinxela, que levante os dous brazos á mesma altura, que os manteña aí durante 10 segundos. Non vai ser quen de facelo e vai caer un enseguida, ou xa non o dá nin levantado. Entón, as tres Fs, fala, forza e faciana, con que apareza unha das tres, non fai falta que aparezan as tres, temos que chamar o 061 e explicar que esa persoa parece que está sufrindo un ictus. E mentre chega ese servizo de emerxencias, que recomendas facer con esta persoa? Pois primeiro non deixala sola nunca, estar sempre ao lado desa persoa, estarla tranquilizando, vale? Pois mira, parece que che está dando un ictus, pero tranquilo, xa está avisado o servizo de emerxencias, vai vir a ambulancia, e logo estar continuamente reevaluándoa. Por qué? Porque esa hemorraxia pode ir a máis, esa persoa pode quedar inconsciente, ou esa persoa pode ir a lo mellor recuperando porque pode ser un ictus transitorio. Hai que estar sempre acompañando e vixiando como van evolucionando eses síntomas ata que chegue a ambulancia e o leve ao centro médico. Podemos evitar que apareza un ictus, Héctor? Podemos evitalo en certa medida cos nosos hábitos de vida. Realmente, como decimos, cantos peores hábitos de vida teñamos, máis posibilidades temos de ter un ictus. Que podemos facer? Evidentemente, a alimentación saludable, evitar o sedentarismo, facer algo de deporte. É certo que ás veces cústanos un pouco, non? Pero non estou falando de botarse a correr de repente, senón algo adaptado. Vida sana. Algo adaptado ao que podamos facer. Camiñar? Pois camiñar, pero todos os días un pouquiño. E, por suposto, vixiar esa tensión arterial, non abusar do sal, non abusar de alimentos que conteñan sal e tampouco, por suposto, deixar de fumar e non abusar tampouco de alcohol, ultraprocesados, alimentos. Todos sabemos o que é sano e o que non é sano. Pois así que ímonos dar un pouquiño máis a vida sana e un pouquiño menos a vida que non é tan sana para evitar ter máis posibilidades de ter un ictus o día de mañá. Fala, forza e faciana, Quédense con estos 3 tips que nos acaba de dar Héctor Castiñeira. Temos dúbidas sobre este asunto, imos ver, a ver que consultas nos mandades. O meu avó sufriu un ictus, teño eu máis risco de padecelo? Que interesante. Claro, porque moita xente ás veces preocúpase por se isto se herda ou non, non? E ademais, como vemos que pasa tanto en Galicia, pois a ver se vou herdaro. Realmente, a posibilidade de ter un ictus non se herda, é dicir, o ictus non se herda. O que se herdan son certos factores de risco. Podemos herdar unha hipertensión arterial. Claro. Eso sí, e vemos que é unha das papeletas para ter. Podemos herdar, por exemplo, unha hipercolesterolemia familiar, para ter esa tendencia a ter o colesterol alto. Herdamos factores de risco, así que hai que vixilar. E vida sana, como nos recomendabas. Máis cuestións sobre este tema, a ver... Lin, que hai máis casos de ictus dende que nos vacinamos da COVID, ten relación? Ai, os antivacinas, canto dano fan. Canto dano fan. Ollo con iso. Non, para nada, todo o contrario. Si é certo que ter a COVID, o sea, enfermar... A primeira parte da cuestión, ia lendo, dicía, é que é verdad, temos como a sensación de que hai máis ictus. Iso sí, non? Para nada, si é certo que hai máis ictus, pero non ten ningún tipo de relación coas vacinas. Pero digo que dá a sensación de que hai moito caso, non? Sí, porque tamén se fala máis, tamén se investiga máis, tamén estamos continuamente divulgando sobre como identificar ese ictus, entón cóllense moito máis a tempo. Si é certo tamén que os hábitos de vida non son moi bons. A maior parte da xente pois leva unha vida sedentaria, algo que temos que evitar e que tamén ten máis propensión a ter eses ictus, pero dende logo as vacinas non teñen nada que ver co aumento dos ictus. Pois aclaradísimo, último WhatsApp, dime sobre este asunto dos ictus. É certo iso de que só se recuperan capacidades nos primeiros 6 meses despois do ictus? Mira, despois do ictus, si é certo que hai moitas asociacións de dano cerebral adquirido que fan moi bon traballo a través de neuropsicólogos e demais para mellorar esas capacidades, pero a maior parte das capacidades vanse recuperar nos primeiros 3 meses. Nos primeiros 6 meses hai mellora, pero xa máis lenta. E logo xa como máximo, o ano xa se pode recuperar algo. Pero si é certo que os primeiros meses de recuperación e de rehabilitación son cruciais, por eso de aí a importancia da rehabilitación física e neurolóxica nas persoas que sufren un ictus. Bueno, pois importantísimo lembrar todas estas cuestións, Héctor, grazas como sempre